tú ata que metas un euriño na hucha. E cando cheguen á idade de pedir a paga, pois abrimos as huchas e a correr. É a correr, xa terán aí, estarán montados no euro, mi madriña. Algo teñen. Pois mira, para saber se paga así ou paga non, ou canto e como darlles, temos ao abogado experto Miguel Lexán. Moi boas tardes. Boas tardes. Para desvelarnos todas as nosas dúbidas e as da rúa, sobre todo. Así que se che parece, Miguel, imos escoitar esas preguntas que che queren facer. Imos coa primeira. Hola, ¿qué tal? Bueno, eu quería saber a que idade considera oportuno que se lle debe dar a primeira paga aos rapaces. Pois os expertos normalmente falan que a idade donde aprenden a sumar e restar con decimais, que aquí en España pois rodease en torno aos 8 ou 9 anos. Con decimais, non sumar e restar. Exacto. Pero eu ainda introduciría un concepto a maiores, que é cando eles son conscientes do valor dos cartos. Porque ao mellor damos un billete de 10 euros, pero non saben se con 10 euros se compra unha casa ou se compra un xeado. Totalmente. Entonces, ese sería un ítem a meter a maiores, diría eu. O valor do diñeiro, non? Exacto, exacto. Pois se che parecimos coa seguinte dúbida. Vale, eu quero saber se os nenos aprenden de nós a levar os cartos. Pois boa pregunta. Moi boa pregunta, porque os nenos aprenden de nós de todo, pero como nos desenvolvemos, esa nosa capacidade de aforro, de inversión, vai ter un impacto directo nos nosos cativos. Fálase que en torno á aprendizaxe o 10% só é a transmisión oral, o de dicir, o que nos lle intentamos transmitir oralmente ese menor, pero o 90% é o que eles ven, o sea, como actuamos, como nos desenvolvemos na vida. Entonces, se temos nós boas ferramentas financeiras, boas ferramentas de aforro, vamos a transmitir moita máis información que se estamos constantemente aí inculcándolle unha idea. Sobre todo, ademais, cando si estás vendo na casa que teus pais están gastando aí en festa, en ocio e tal, que se imos comprar roupa, que se imos comprar non sei que, claro, o neno tamén ou a nena quere mercar. Os nenos son moito máis avispados do que pensamos. Gardan todo. Neste caso, ademais, vennos moi ben. Quen garda sempre ten. Veña, imos coa seguinte dúbida da rúa. Ola, eu quero saber se os cartos axudan a espabilar, a madurar os nenos. A espabilar seguro. A madurar xa non sei, pero a espabilan para gastalos que dá gusto. Home, aí non perdo tempo. Pois darlle unha paga, ou do que falamos da paga dos menores, é unha excelente ferramenta para que empecen a poñer en práctica todos eses conhecimentos que lle fomos dando cando eran máis cativos, pero non é a única ferramenta, é dicir, se unha familia non lle pode dar a paga, ten moitas máis ferramentas para facelo. Eso sí, eu diría que se dá a paga, temos que vinculala a dous conceptos. Un concepto de esforzo e un concepto de beneficio. É dicir, por exemplo, se damos 7 euros á semana ao menor os domingos, é mellor vinculalo, por exemplo, que cada día de semana que o menor vaya facendo tarefas do fogar, iso ganalle 1 euro. Se fixo as 7 tarefas durante os 7 días da semana, gañará os 7 euros. Que fixo 5, pois 5 euros. Aí damoslle esa capacidade de esforzo. E despois vinculámoslo á capacidade de beneficio, que o menor, el decida en que gastalo, que aprenda a equivocarse. Non vamos a ser nós quen xestione a paga. Ten que decidir o menor e así vai aprendendo pouco a pouco a desenvolverse. Que vaya ganando e que a xestione el. Exacto. Se lle gusta ir ao cine, que vaya ao cine. Estou tomando unhas notas. Estou aprendendo hoxe máis que nos 4 anos de vida que teñen. Imos coa derradeira, pareceche ben? Perfecto. A min gustaríame saber se hai que falar en casa do que se vai facer cos cartos. Pois sí. Aquí, ademais, en Galicia temos como a costume de tapar todo con tullas, de facer que os cartos sea un pouco tema tabú. Pero temos que olvidarnos desta idea, temos que ser moito máis transparentes no fogar, temos que facer partícipes da economía do fogar ao menor e que pouco a pouco vaya entendendo en que vamos gastando os cartos, en que decisións son importantes para a economía familiar. É clave que seamos transparentes respecto aos cartos cos menores. Ainda que os países pode resultar un tema a tratar para adultos, ainda en eses temas deberían estar presentes? Sí, por exemplo, vamos a facer un viaxe, pois vamos indo aforrando neste bote certos cartos mes a mes, pero dentro de 2 meses pois estropease o noso coche. Pois hai que facer partícipe ao menor de entender de que pois hai que retirar estes cartos para unha necesidade familiar, por exemplo. Miguel Lexán, moitísimas grazas. Gracias a vos. Por acompañarnos hoxe e por poñer tanta luz nun tema que a min a verdade é que me interesa moito. Moitísimas grazas. Gracias a vos. E falando de pagas,
eu, como cada sábado, fun buscar a miña paga. Ah, mira, que Pero ti merecela. Resulta, está mal que eu diga, pero resulta que a miña paga non consiste en cartos, consiste en Especies. sabedoría. Ah, está ben. Sabedoría gastronómica. E quen é o home capaz de iluminarme cada fin de semana, Lamela? Quen é? José Luis. O mestre José Luis.